Benvidos e benvidas a Rufosoños, a Radio Escolar do CIP de Celeiro. Hoxe temos un programa que se enmarca no proxecto da Biblioteca Lectura e Familias no cal parte do alumnado de sexto nos vai facer algunha recomendación lectora. Xa sabemos que ler abre a porta a un mundo lonxano e fantástico que estimula a nosa creatividade e que axuda a mellorar a comprensión e a expresión. Pero tamén sabemos que non a todo o mundo lle gusta ler, que a algúns nenos ou nenas lles custa traballo facelo. Por iso, Nira, Sonia e Teo queren recomendar os seus libros preferidos e que así outros nenos e nenas do colexio se poidan animar a lelos. Un dos meus libros preferidos é Wonka, que está escrito por Roald Dahl. Eu lino fai 2 meses e encantoume porque ten un final feliz. Este libro é interesante e divertido. Trata dun home chamado Wonka que quere abrir o seu propio negocio e vender o seu chocolate nas galerías gourmet. Cando Wonka era pequeno, a súa nai non tiña moito diñeiro e vivía nunha pequena barca nun lago. Cada aniversario, Willy recibía unha pequena tableta de chocolate que lle preparaba a súa nai durante todo o ano con moito agarimo. El seguía a pensar cada día en como abrir o seu negocio e cumplir o seu soño, pero ao instante pensaba que era unha tontería. Foi súa nai quen lle dixo: as mellores cousas da vida comezan cun soño. Así que cando Wonka era máis maior, chegou ás galerías gourmet, pero un trío de envidiosos chocolateiros enganárono e condenárono a traballar nunha lavandería de por vida. Pero coa axuda dos seus amigos conseguiu cumplir o seu sono. Eu, o libro que recomendo 100% é Romeo e Julieta, unha novela romántica escrita por William Shakespeare. Trata sobre a historia de 2 mozos de distintas familias rivales, as máis famosas de Verón, os Montesco e os Capuleto, que se enamoran nunha festa e casan. Todo comezou cando Romeo mata o curmán de Julieta, que era un home orgulloso e violento. Ese mesmo día, Romeo e Julieta foron casados polo frai Lorenzo, pero nesa mesma noite, o pai de Julieta, que non sabía nada da boda, dille que se ten que casar co conde París, un rapaz elegante, rico e totalmente namorado dela. Julieta non quería e ao día seguinte foi xunto ao frai Lorenzo, xa que prefería morrer con Romeo. Así que o frai dalle unha pócima máxica para parecer morta durante 48 horas e cando despertara poder escapar con Romeo a un lugar feliz. Sen embargo, cando Romeo se entera da morte de Julieta, vai ata a súa tumba e pensando que estaba morta, de verdade mátase con veneno. Despois das 48 horas, Julieta desperta e ve a Romeo morto, polo que ela se clava un puñal no peito. Ao encontrar os corpos, frai Lorenzo explica a tráxica historia ás súas familias e ambas deciden perdoarse en honor aos seus fillos. O libro que vou recomendar titúlase La moi catastrófica visita al zoo e é escrito por John Dicker. É un libro que lín en xuño deste ano e que fala dun Nadal no que a clase de Josephine visita o zoo, sendo unha catástrofe de excursión. Ninguén sabe que pasou exactamente e os pais da nena escoitan con atención o relato da súa filla. Mentre Josephine vai revelando a verdade, comprendemos pouco a pouco que unha catástrofe nunca chega soa e que as aparencias enganan, e que os acontecementos poden tomar un xiro que ninguén imagina. Este libro gustoume porque é moi interesante e atrápate desde o primeiro momento, polo que o recomendo para toda a familia, xa que, ademais, é fácil de ler. Ata aquí o noso programa de hoxe. Esperamos que tomásedes nota desde 3 maravillosos libros que poden ser un bo agasallo para este Nadal e unha boa lectura para continuar aprendendo e divertíndose.